este é un proxecto que pretende que todas as oficinas turísticas da provincia de Pontevedra formen parte dunha rede, que o fagan con criterios de excelencia. O noso obxectivo é que haxa un modelo de oficinas turísticas digitalizadas, modernas, que presten servicios avanzados, que podemos traballar conxuntamente. Para esta rede de oficinas, que Vila García forme parte dela é fundamental. A Deputación de Pontevedra está conquerindo recibir a Q de calidade, por lo tanto, convertir a toda a provincia nun espacio que é unha referencia en todo o que ten que ver coa calidade turística, e a cada un dos concellos que forman parte, pois tamén a posibilidade de formar parte dunha rede que se está convertindo nunha grande referencia. Todos os concellos somos complementarios, todos os concellos temos as nosas virtudes, e traballando en equipo e como vamos a conseguir todavía mellorar os nosos resultados cun turismo excelente e sostible. E nada mellor que a Deputación de Pontevedra, que xa demostrou en moitas ocasións aquela institución que nos preside a todos para poder facer aqueles proxectos que sirvan de marca paraguas, que sirvan de catalizador de proxectos individuais e poñelos todos como un proxecto común e con o mesmo obxectivo, que é mellorar a modernidade, mellorar e seguir traballando por un turismo sostible nas Rías Baixas. Os nosos datos son os mellores, os premios e recoñecementos que temos en moitas cousas somos os mellores de toda España, xa non de Galicia, e iso fruto do traballo que fan os concellos e que fai Turismo Rías Baixas. Así que, pues nada, este convenio para que sigamos traballando.